comitiva formada polas autoridades, os novos suíces honorarios, membros da asociación e público, percorreu o rueiro que separa a estrada do adro da igrexa de Santiago de Rubiás, onde se fixo ofrenda floral diante do monumento o derradeiro suíz do Couto Misto, don Delfín Modesto Brandón. Cunha igrexa ateigada de xente, iniciouse o acto por parte do presidente da asociación, don Luís García Mañá, que no seu discurso fixo un percorrido polos fitos históricos deste singular territorio. Alabai século e medio desta desfeita do Couto Misto. Como decía Pepe antes, o Couto Misto desapareceu coa aprobación da lei de Lindes en 1864. 150 anos desde aquel triste día no que se consumou unha inxustiza e un aldraxe histórico. Coas tres aldeas que forman o Couto Misto, Santiago, Rubiás e Meaus. Foi o 29 de setembro de 1864 cando os plenipotenciarios nomeados polas coroas española e portuguesa, o marqués de la Ribera por parte de España, e o duque de Loulé, por parte de Portugal, fundíanse nunha forte aperta de autosatisfacción. En fin, considerando, eles pensaban, ter sido quen de dar fin ao que eles consideraban un enojoso asunto. E asinaban así o Tratado de Lindes hispano-luso que deixaba feridos anímicamente a moitos rayanos, amoreas de persoas moradores das extremas fronteirizas que non foran consultados nin preguntados sobre as súas preferencias nin considerados os seus dereitos seculares. Nomeadamente, foron o Couto Misto e os povos promiscuos os que máis prexudicados quedaron. A falcatruada rematou en xuño de 1868, coa entrega material e o troco dos territorios a cada un seu país. E que pasou despois? Nada, non pasou nada. Si acaso silencio, esquecemento, miseria, emigración, despoboación, desprezo a séculos e séculos de historia. Voces silenciadas e caladas que chegaron aos nosos días. Que razón tiña Xoao Verde, o poeta regionalista portugués, que deixou a súa pegada lírica nos muros, nas murallas da vila fronteriza de Monção, co aquel poema que di, vendos así, tan pertiño, a Galiza mailomiño, sós como dois namorados, co río tras separado, quase desde o nascimento. Deixalos, pois, namorar, xa que os pais para casar lles nao dan consentimento. O consentimento non foi nunca o verbo usado nas relacións transfronteirizas. Pola contra, foi alimentada a diferenza, a rivalidade, o esquecemento para non espertar o monstro, cativo monstro, diría eu, destas aldeas mixtas, reclamando seus dereitos históricos estragados. Coitados, ninguén tirou deles. Xa pasaron 150 anos e non hai volta atrás, tanto no territorial como no feito político, mas sí pode existir unha pequena reparación emocional e sentimental. O Couto Misto é hoxe un cacho desa Galicia de interior que esmorece, onde xa non se escoitan os ecos da veceira, onde xa non hai mans que continúen o traballo dos pais. Non hai mocidade porque non nacen nenos, os seos das nais están secos, sen promesa de vida. Eso que hoxe vin algún pequeno, pero creo que viñeron, que non están, que non naceron aquí. O Couto Misto
e hoxe un lugar de terras ermas, onde si se afonda coa rella do arado, agroman os sons dun tempo pasado que non merecía desaparecer. Imaginen esta Andorra galega se seguira a ter na actualidade os seus vellos dereitos: exención tributaria, escolla de nacionalidade, comercio libre, dereito de asilo, etc. De ser así, a prosperidade abondaría nestas casas que hoxe fan parte da paisaxe do silencio. Destas casas e rúas, sen nenos xogando e brincando, casi nunca, hoxe e poucos máis días. Destas aldeas, como orantías, sen apenas vida e lume nas lareiras. Esta reflexión non é unha visión utópica. É evidente que a carencia do pesadelo da bota fiscal do Estado daríalle oxíxeno a esta terra. Non hai moitos anos, en 2007, se prendeu a cadea da esperanza por decisión unánime dos partidos políticos nas Cortes españolas e no Parlamento galego. O Couto Misto, daquela, debería ser considerado como territorio de especial interese. E o certo é que hoxe o val do río Salas e máis as serras, as povos, as aldeas desta serra lindeiras segue en todos eles a pesar a lousa do esquecemento que poucas veces pois ten a forza que lle dá a presencia de todos nós nestes lugares. Que a caída, penso eu, é que ignorada esta terra, pero que a caída, digo, aquela estrofa do poema de Ramón Cabanillas: o home, como a árbore, tan sollo reverdece cando ten as raíces onde tivo berce. Se baixo doutros ceos algunha vez florece, é porque inda nos osos leva da terra o celme. A historia dun pobo enraíza e medra coa súa cultura sentimental. Mas se ese lugar non se fornece de medios de vida, acabará por desaparecer. A un pobo podes quitarlle algúns dereitos, pero tes que manterlle a súa dignidade. Esa dignidade é a que ano tras ano pedimos para o Couto Misto, reivindicando a súa memoria histórica. Esa dignidade tamén é representada hoxe polas tres persoas e institucións ás que imos entregar as distincións denominadas Xuíces Honorarios do Couto Misto: o profesor e o arqueólogo señor Eguileta Franco, a Escola Superior Galaecia de Vilanova de Cerveira e o Eixo Atlántico, que son o paradigma do que quere ser seu traballo sen ter en conta fronteiras e individualismos. Para eles son os nosos parabéns. Eles pasan a ser parte da nómina que entende o valor da dignidade dos povos por riba de valados e fronteiras. Por iso, a presenza de todos nós aquí, autoridades, veciños, xente do común, ven de ser a testemunha de que non estamos dispostos a pôr o punto final á historia deste territorio, á historia dun cativo cacho da vella Galaecia, que simboliza a reivindicación de dignidade e saúde para a nosa terra. Viva o Couto Misto. Moitas grazas. O secretario da Asociación, Xosé Benito Reza, leu acta de acordo de nomeamento dos novos xuíces honorarios do Couto Misto. O pasado día 17 de maio, reunido a Asociación de Amigos do Couto Misto, presididos por don Luis Manuel García Mañá, acordaron nomear xuíces honorarios para o ano 2004, o Eixo Atlántico, Asociación de Municipios para a Cooperación Transfronteriza, con 34 cidades e vilas principais de Galicia e do Norte de Portugal, polo seu traballo e contribución ao desenvolvemento económico, social, cultural, tecnolóxico e científico da Euroresión, fomentando, mediante a estruturación dun territorio común, un modelo territorial equilibrado e un sistema urbano sustentable e de calidade. Tamén se acorda nomear xuíz honorario a Escola Superior Galaecia de Vilanova de Cerveira polo seu traballo ao longo dos últimos 22 anos na mellora da calidade da formación universitaria da Euroresión Galicia Norte de Portugal,
impartindo cursos de posgrau en materia de arquitectura e urbanismo, ecoloxía e paisaxe e deseño gráfico e industrial, e contando, ademais, entre os seus docentes e alumnos con numerosos galegos. E, por último, tamén se acorda nomear suíce honorario 2014 o profesor e arqueólogo don José María Eguileta Franco pola súa contribución logo de moitas campañas de excavacións, numerosas publicacións, conferencias, cursos, o coñecemento da nosa prehistoria e protohistoria, sinaladamente nestas terras fronteirizas, achegando a nosa sociedade cumprida e moi valiosa información sobre a cultura megalítica que se remonta a máis de 5 milleiros de anos. Acórdase, por último, que a celebración do acto de nomeamento dos novos suíces é o día 5 de xullo, sábado do presente ano, e ás 14 horas dase por finalizada a xuntanza, estendéndose a presente acta da que eu como secretario dou fe. Fixo a louva dos homenaxeados don Carlos Varela García, fiscal superior de Galicia, con palabras de recoñecemento para ambos os tres polos moitos méritos que concorren neles a prol da defensa dos valores culturais dos territorios da fronteira. José María Aguileta Franco é licenciado en Xeografía e Historia e especialista en Prehistoria e Arqueoloxía. É vocal e poñente da Comisión Técnica Municipal para a Protección dos Bens Culturais do Concello de Ourense. É responsable da sección de Ciencias Sociais da Fundación Vicente Risco e xefe do Departamento de Arqueoloxía do Concello de Ourense. Ten levado a cabo innumerables traballos científicos no campo da historia e na arqueoloxía, a maior parte deles con claro vencello a diferentes contornas rayanas. A súa tese de doutoramento sobre o megalitismo e calcolito na Baixa Limia Galega acadou premio extraordinario. É autor de numerosos artigos en revistas especializadas, cunha especial dedicación a actuacións arqueolóxicas en Ourense e a súa provincia. É colaborador en diversas obras colectivas, autor de 4 libros, profesor universitario, intervención en actividades de xestión arqueolóxica urbanística en distintos concellos da provincia de Ourense, xunto con ponencias e conferencias impartidas en cursos e congresos de especialización, resume a notable aportación de José María Aguileto ao patrimonio cultural do noso país que o fai merecente da distinción de suíce honorario polo seu intenso traballo de campo, entendendo Galicia como un gran laboratorio no que é preciso traballar e investigar a semellanza da metodoloxía seguida no seu día polos investigadores do Seminario de Estudos Galegos. A Escola Superior de Galicia, cuya directora Goretti Sousa está hoxe aquí con nós. O municipio portugués de Vilanova de Cerveira é o principal exemplo de cohesión entre as dúas ribeiras transfronteirizas do Miño. É un claro indicador sociolóxico da potencial inmersión que protagoniza a Euroresión Galicia Norte de Portugal. Na súa universidade, a Escola Superior Galicia, estudan máis de 200 alumnos, matriculados nas 3 licenciaturas que oferta este centro educativo, relacionadas ca arquitectura e urbanismo, ca ecoloxía e paisaxismo e co diseño gráfico industrial. A metade destes alumnos, como dixen anteriormente, son galegos, que acuden diariamente ás súas aulas desde os distintos puntos da xeografía galega. Desde 1992, ano en que abriu as súas portas, o incremento de estudantes transfronteirizos na súa matrícula ten sido constante. A mellora das comunicacións entre as dúas ribeiras do Miño potenciou o número de alumnos procedentes das localidades máis próximas como son Tomiño, o Rosal, a Guarda e, en xeral, de toda a provincia de Pontevedra. O idioma non é obstáculo, senón máis ben un valor engadido. 4 dos profesores que integran o claustro desta universidade son galegos e os alumnos poden elixir a lingua que prefiren na súa formación, español, portugués ou galego. Por esta labor de internacionalización do ensino universitario, de respeto ás identidades culturais e lingüísticas a ambos lados da raya e a salvagarda do patrimonio arquitectónico e paisaxístico, se lle reconoce a Escola Superior de Galicia con esta distinción. E, finalmente, o Eixo Atlántico, representado aquí polo seu secretario xeral, don Xoán Vázquez Mao. A Euroresión Galicia Norte de Portugal comprende unha superficie de 50.853 km² e está integrada por un total de 6,4 millóns de habitantes. Mais se os datos territoriais e demográficos son destacados para análisis institucional, non son menos os de carácter económico e sociolaboral para poder planificar e xestionar as actuacións nos espacios transfronteirizos.
Esta é a gran virtude do Eixo Atlántico, asociación transfronteiriza de municipios, que lle permite manter unha posición de actor privilexiado neste contexto interrexional e baixo a forma dunha política pública de modernización e de actuación en clave de fortalecemento das relacións municipais transnacionais. Desde o seu documento fundacional, na Declaración de Porto de 1 de abril de 1992, pasaron 22 anos de cooperación transfronteiriza, onde o Eixo Atlántico foi quen de crear unha estrutura orientada á resolución de problemas a través de proxectos e obxectivos comuns, definidos pola fluidez dos intercambios sociais, económicos, culturais e lingüísticos que se producen constantemente entre Galicia e o norte de Portugal. Privilexar estes contactos de colaboración forman parte da filosofía que inspira a Asociación Amigos do Couto Misto, polo que considerou oportuno otorgarlle esta distinción ao Eixo Atlántico en recoñecemento da laboura desenvolvida nestes 22 anos da súa existencia. O alcalde do Concello de Baltar entregoulle a don Xosé María Aguileta a chave, o bastón de mando e o diploma que o acreditan como suizo honorario do Couto Misto. Na súa intervención, recordoulle aos veciños a riqueza arqueolóxica que acubillan aquelas terras. Eu, antes de nada, bueno, evidentemente, quero agradecer, por suposto, en este nomeamento. Ademais, teño moi claro que, máis que nada, por dúas cousas este agradecemento. Un, porque me permite compartir a partir de agora, pois, con toda a xente que teño detrás, que xa leva tempo con esta honra, non? E outra, porque tamén teño claro que tampouco é de todo para min esta honra, senón que detrás penso que esta arqueoloxía, que esta prehistoria desta zona. E entón, sí que quería comentaros simplemente en un par de minutos que cando falaba Luis García Mañá, comentaba o dos veciños destas terras, sí que quero que teñades moi claro que hai 6.000 anos cando investigaba por esta zona, decateime tamén de dúas cousas moi importantes e que parece que o vexo todavía nos ollos da xente. É dicir, unhas xentes que se encontran cunha zona nun momento moi difícil, cuns medios moi limitados, e se poñen a producir este territorio. Empezan a crear as primeiras leiras, empezan a deforestar os bosques, empezan a humanizar e darlle cultura a este territorio. E eso se sigue facendo con menos intensidade. E outra tamén moi importante, para facer todo isto non o podían facer xentes aisladamente, sino que o facían, traballaron, digamos, arreo, pero traballaron colectivamente. Porque dúas mans non chegaban para iso, e o materializaron tamén estas magníficas sepulturas megalíticas. Tedes máis de 200 nesta comarca, nestas magníficas sepulturas que ritualizaron esa forma de facer colectiva, porque se enterraban todos colectivamente para levar esa forma de facer, esa forma de traballar, esa forma de ser tamén a outra vida. E eso corre por las vosas veas tamén. Eu non son nativo desta zona, pero casi me sinto paisano voso precisamente por estas cosas. E simplemente para rematar, deciros que creo que tan solo colectivamente se pode tirar para que esta zona volva hacia arriba. É dicir, estades aquí institucións, estades autoridades, estades xente, fundamentalmente. ¿No? E eso me parece moi importante, porque se hubo unha fronteira que creou unha fenda que parece que rompeu ou unhas xentes que nunca deberon estar separadas, pero parece que non deu conseguido de todo, non? Porque co paso do tempo estamos hoxe aquí falando destas cousas, estamos nun espacio privilexiado, estamos nun espacio mixto, estamos nun Couto Misto, non? O alcalde de Calvos de Randín fixo entrega a dona Goretti Sousa, vicepresidenta da Escola Superior Galaecia de Vilanova de Cerveira, as acreditacións como novo suizo honorario. Este é un premio que para nós é moito importante e moito nos honra, porque entendemos-lo como un reconhecimento do trabalho que nós fazemos no dia a dia. A Escola Superior Galaecia, para quem a conhece, nasce com um propósito também ele transfronteiriço
e é uma escola que nasce na fronteira precisamente por isso. Trabalhamos em diferentes esferas de atuação, na formação universitária, na investigação, no apoio às populações, e quando dizemos isto de apoio às populações, na nossa interpretação, não importa se a comunidade é de Caminha ou é de La Guardia, se é de Cerveira ou se é do Tominho. Porque o nosso trabalho é essencialmente o preservar, proteger, divulgar o património comum, o património histórico, o património paisagístico, o património arquitetónico e, sobretudo, honra-nos muito esta distinção, porque quando nós dizemos que a Escola Superior Galense é uma escola transfronteiriça, eu acho que neste momento, ao fim destes mais de 20 anos de trabalho, já ultrapassamos também essa fase. Na escola, os professores e os estudantes, sejam eles portugueses ou sejam galegos, trabalham e estudam e investigam num espaço comum, sem terem atenção à questão da fronteira ou à questão da margem norte e da margem sul do Rio Minho. Na verdade, na Escola Superior Galécia, ninguém é português e ninguém é galego. Ninguém é estrangeiro ou nacional. Não é só nos números que nós somos equilibrados, é mesmo uma partilha contínua. E, sobretudo, esforçamos-nos para que isso se consiga sem esquecer a identidade própria de cada um. E o que nós estamos a dar conta é que, na verdade, esse espírito de trabalho conjunto, em vez de anular a especificidade cultural de cada comunidade local, fortalece-a e enriquece-a com a partilha e com as experiências comuns. E acho que perdoe-me se estou a ser um bocado atrevida demais, esse também deveria ser um pouco o espírito do antigo Couto Misto deste território, que lutava pelos seus valores e pela sua identidade e pela sua autonomia. E é por isso, pela oportunidade de alguma forma poder vir a fazer parte deste legado e desta memória do antigo Couto Misto, que venho aqui agradecer em nome da instituição que represento, a Associação dos Amigos do Couto Misto, por esta distinção. Muito obrigada a todos. O secretario xeral do Eixo Atlántico, don Xoán Mao, recibiu das mans do señor conselleiro de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria os símbolos que acreditan como novo suizo honorario do Couto Misto. Muito obrigado. Muitas graças no nome da entidade que os aquí represento do Eixo Atlántico. Pero non só por esta honra inmensa que nos facedes. Moitas gracias, sobre todo, polo vosso traballo. Porque nós non inventamos a Euroregión. Nós o único que facemos, como aquí foi moi bendito, foi poñer carrís e poñer palco á sociedade civil que leva construindo a Euroregión 2000 anos, a máis antiga de Europa. Polo tanto, o mérito desta construcción é da sociedade civil. E por riba de todo, é unha Euroregión que se construye sobre a base, verdade, ese o cemento da cultura. E iso é algo que nunca debemos esquecer. E, polo tanto, o traballo de recuperación da memoria colectiva non é algo que nos faga os demais acreedores do agradecemento. É algo que o país, e cando falo do país, falo dos dous países, temos que agradecervos a vós. As nosas sinais de identidade, non debemos de esquecer nunca, son a cultura e a política social. Esa é a sinal de identidade de Europa. É o que nos diferencia de outros continentes, afortunadamente. E iso é algo que agora hai quenes queren tumbar. E quenes crearon esta crise queren sair dela estragando aquilo que son as nosas sinais de identidade. Que non é ni máis ni menos que o que hoxe estamos aquí, que o traballo que está a desafacer, e que o traballo que moita xente decote no ensino, na saúde, nos servicios sociales e na cultura, fundamentalmente, están a construir diariamente. Por eso, cando aquí se fai este acto, por riba de todo, non é só un acto de reivindicación, non é só un acto de vindicación, é, máis que nada, nomeadamente e moito especialmente, un acto de resistencia frente a quenes queren mudar aquilo que nos herdamos dos nosos pais e que nós temos a obriga de deixar aos nosos fillos e as nosas fillas.
E por iso, e polo traballo, por riba de todo, moito obrigado. Pechou o acto o Conselleiro de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria, don Xesús Vázquez Abad. Un ano máis, o Couto Mixto nomea os seus xuíces honorarios nunha nova cesta da convivencia. En cada ocasión na que temos o honor de achegarnos a este espazo singular, a esta igrexa de Santiago de Rubiás, lembramos con satisfacción unha longa experiencia histórica. Unha experiencia na que os habitantes desta comarca ao longo do século reseron os seus propios destinos sabiamente, con ese don especial que lles permitiu asustar os seus recursos ás súas necesidades, procurar o benestar colectivo, compartir e facer xustiza desde a sinxeleza da razón, único xeito de que a súa situación excepcional se mantivese estable no transcurso do tempo. Por iso, desde os órganos parlamentarios autonómicos e nacionais, apoiamos unha declaración unánime do ano 2007 para a promoción de actividades e proxectos de recuperación deste espazo ao tempo que desde a Dirección Xeral de Patrimonio fixemos pequenas intervencións como foi a restauración do retablo de San Ramón e das pinturas murais que neste mesmo lugar acubillan o alento do que viviron moitas xeracións arredor da Arca dos Acordos custodiada polas tres chaves. Neste sentido, tamén quero aproveitar para dicir que somos conscientes do traballo que aínda nos agarda para recuperar todo este patrimonio e que, desde logo, tan pronto teñamos capacidade orzamentaria, así iniciaremos novos traballos. Ose, para continuar no tempo presente con aquel espírito de colaboración que nos admira, o Couto Mixto nomea tres novos xuíces honorarios aos que lles damos os nosos parabéns e aos que lles expresamos a nosa confianza en que con eles este pequeno enclave verá incrementada a súa proxección e trasladará un pouco máis lonxe a súa extraordinaria mensaxe especial. Co gran mestre da arqueoloxía que é Xosé María Eguileta Franco e co labor contrastado e sobranceiro da Escola Galaecia de Vilanova de Cerveira e máis do Eixo Atlántico, o Couto Mixto tende mans e incorpora un saber humano á procura dos valores fundamentales que nos unen ás persoas. Agora centrados en coñecernos, en explorar a paz estable que ofrece a cultura e o intercambio integrador entre todos os povos da Terra. Como conselleiro de Cultura e Educación, quero tomar unha referencia moi valiosa na experiencia vivida nestas aldeas de Santiago, Meaus e Rubiás, onde durante 700 anos a autoridade do Suíz, auxiliado polos homes vos e os homes de acordo, tomaban as decisións que marcarían o pulso e a equidade desta singular república. No ano 2014, con grandes retos á vista e coa posibilidade de construir entre todos un benestar novo, compartido e integrador, quero tomar para o ámbito de goberno que lle corresponde á Consellería de Cultura e Educación esta base imprescindible, na que a obra completa se apoia nos pequenos grupos animados pola conciencia de que cada acto ten unha consecuencia trascendental no colectivo. Ose, na organización complexa na que vivimos, cada muller e cada home convértese nunha célula para darlle forza e vida a cada administración e para que desde todas busquemos o beneficio común desde os concellos ata as grandes agrupacións de países nas que nos integramos. Cada chanzo ten unha función e a forza máis grande agora mesmo, cando gañamos o recoñecemento da democracia, está na suma das vontades o verdadeiro motor da transformación do mundo. Así pois, remato os meus parabéns para o Couto Mixto e a súa asociación de amigos que por esta forma nova e actual de lembrar experiencia histórica increíble para os novos xuíces honorarios que nos honran coa súa incorporación a este compromiso compartido. E, por suposto, un bico tamén moi especial para María do Ceo, que xa é un símbolo tamén na memoria deste Val dos Alas. A fadista María do Ceo puxo a nota musical no acto coa interpretación, entre outros, do poema Nimbos de Luz de Xosé María Díaz Castro. Se o poema é só un nimbo de luz, os ollos cegos poñen as cousas soñadas ou amadas nas tebras. Se o poema é só un nimbo de luz,
Eu deixo aí que os nimbos como a cinza de rosas que ontem encheron de perfume o mundo morto chove de algún sueño. O mundo morto chove de algún sueño. As cousas que xa foron prosiguen sendo e non se van xamás. As sombras que xogando cos meus sonhos na miña vida ilume se enxeriron. Se o poema son nimbo de luz. Que se afonou prosiguen sendo e non se van xa máis. Das sombras que xogando cos meus ollos na miña vida ilume se enxeriron. Se o poema son nimbo de